Ahora. Pero fodido é que eu penso pasando das cousas que son as que non son, e dunhas noutras sempre chego a morte. E entón xa non penso máis, porque ao chegar a Talintre veme o pensamento, que xa non é o ir pasando ya un pola cachola as cousas, unha a unha, cos seus nomes, coas súas caras. O pensamento é como se pensase todo xunto, con todo o corpo, e todo me ven tan embrullado e témero que se durara moito tempo non tería máis remedio que morrer. Cando me ven moi extremoso, é como se algo fose medrando dentro de min, sen ser eu, é como se me fosen a estalar os pulsos, e enchese meu peito dunha forza tal como se me fora a estrangullar dun esboiro. Pero outras vegadas veme manselino, agarimoso, como cando un está canso e se bota a dormir e comeza a fundirse, que é cando máis medo me pon, e ás veces acordo de sócato porque teño cavilado que este mergullamento tan manseliño non pode parar máis que na morte. E ao mellor é que a morte que anda devorando de min para que me levar a parte de sí sen doenza, como a quen se durme. Moitas veces doume ao viño por me librar de iso, aunque non ande desmorga. O viño é o único que me ceiba do pensamento, que me desmargulla diste deixarme ir afundíndemo para dentro, que non pode parar máis que na morte. Non sei se vostede me entende, pero agora xa o sabe. Very good.